pois chamome Susi Gesto e son ourive. Bueno, a ourivería é o oficio por excelencia de Santiago de Compostela. Son terceira xeración de ourives, meu pai e meu avó eran ourives. Cando éramos pequenas, papá nos, despois de facer os deberes no seu taller, sempre nos ensinaba algunha cousiña pequena, axudábamos tamén nos talleres. Durante moito tempo non quixen saber nada do oficio, pero aos 30 anos retomei. Quizáis, bueno, en parte a madurez e en parte tamén que non fose unha obriga. Non porque cando os teus pais se dedican a algo ou se dedican a algo, casi hai como esa obriga, non? De seguir nese oficio, de seguir as xeracións. E un pouco por rebeldía non quería seguir, pero un pouco foi, non sei, poñer en valor o que de verdade era o oficio de papá. Quizás a parte de composición é a que máis me gusta, a parte creativa, a parte do deseño, do que máis me gusta. A parte do soldado tamén, porque a alquímica pura e dura, pero en xeral me gusta todo. Quizáis considero o taller como un templo, ademais. Estaría aquí miles de horas sin contalas. Por iso cando che fan a pregunta de canto tempo che leva a facer unha peza, depende, porque disfrutas tanto con hilo que non contas as horas. Pois eu creo que a Artesanía de Galicia aporta moitísimo porque dignifica os oficios e teñen unha aposta de vanguarda e tradición, respetando a tradición pero apostando pola innovación tamén.